Estamos aquí para presentarvos un ano máis o segundo partido benéfico en favor de Cáritas. Partido de fútbol gaélico. Os protagonistas son os irmandiños. Esperamos, ou esperan, polo menos espero, que o ano pasado recolleron 1.500 kilos, van a intentar superalo. Van a intentar superalo, a ver se fóramos capaces de chegar aos 1.600, non? Sí. A ver, eses kilos viñeranos daquela moi ben. Este ano pois xa temos un hueco aí grande para poder colocalos, unhas estanterías boas, así que a luchar duramente. Vamos a ver, o do partido vai volo explicar Alberto en que vai consistir, onde vai a ser e a hora. Despois continuo máis tarde, así que Alberto. Vale, pois nada, o partido vai ser o sábado 21 na Bayuca, ás 4:30. A nosa idea en principio foi xuntar os deportistas de distintas disciplinas dos equipos que hai na estrada, sea de baloncesto, fútbol, atletismo e demais, ciclismo, facer como unha pequena selección entre todos eles para que, xogando con nós, probaran o noso deporte e a súa vez tamén colaboren coa iniciativa. Entón, vai haber un partido femenino e outro masculino. En principio, eso, faremos igual que o ano pasado. Por cada kilo de alimento que se trae ao campo daremos un número e ao final do partido faremos un sorteo de todos os agasallos que nos están dando, que xa son uns cuantos, a verdad. Estamos tendo colaboración de todos os lados. Temos xa a resposta do Fútbol Club Barcelona, estamos xa cerrando do Real Madrid, que tamén nos quedamos de mandarlle o cartel para que nos den ok. Tamén resposta do Celta, resposta do Getafe, que nos manda unha camiseta firmada, o Estradense, que se portou de maravilla con nós, que nos deixou o campo, ainda xogando o día seguinte eles un partido de Liga, deixounos o campo e dona 100 kilos de alimentos. E despois a maiores está o tema de Hermanos Goldar, que antes de empezar a iniciativa xa se puso en contacto con nós para saber se íamos facelos, querían colaborar e xa deron 300 euros en comida, o sea que unha salvajada xa de cara. Aparte temos a colaboración de Pablo Chichas, que este ano tamén volve a presentar o evento, e demais, temos aquí o mega crack dos rallies estradenses, a David, que tamén vai colaborar co evento. Nada, nos encantados, estamos recibindo apoios, la verdade, de todos os sitios, encantadísimos. Bueno, despois do que dixo Alberto, Carlos, ti? No, sí, ala, Carlos, tocouche, sigue. Nada, tamén decir que como en todos os partidos que vamos a xogar como local vai haber unha recollida de tapóns para José Manuel, un rapaz de Vedra que ten parálisis cerebral. Nada, creo que nestes días se iba a Barcelona para comenzar coa operación, pero logo quedalle un camiño bastante duro por diante, que é toda, bueno, a rehabilitación, que tamén é custosa, e tamén seguimos con os tapóns. E nada, todos os regalos que imos sortear, todos os colaboradores están na nosa web, que é irmandiños.com. Nada máis. Nada, eu quero animar a xente solamente que isto é un acto solidario, que o ano pasado tuvo unha gran acollida, e nos tempos que estamos creo que hai máis xente da que pensamos que necesita axuda, con poucos cartos, dentro das nosas posibilidades podemos botar unha man moi grande. Entón eu invito-vos a que o sábado veñades pasar un rato ali con nós, disfrutar do fútbol gaélico, que é moi entretenido, e se podedes botar unha man, pois mellor que mellor, claro. E pola miña banda, como representante aquí do mundo do motor, tamén traerei un agasallo para que se sortee, a ver, un curso de copiloto en León, a ver se alguén o que lle toque se disfruta. Nada, non sei en que equipo me van meter, porque non sei se me queren meter como irmandiño, levo sin entrenar un par de meses, o mellor xa non me queren, entón meterame ca selección de deportistas, a chupar tunda e golpes. No,